Pola vosa dereita, no bombo, e nas pandiretas logo, Xosé María Gutiérrez. Bombo, pandireta, animación sociocultural, de todo. Ao seu lado, tamborilero exquisito tamén, Manuel Alonso. Aquí un gaiteiro, o do Furancho da Marcelina, home de furanchos e gaitas, Telmo Costas. O home das múltiples gaitas, Fernando Costas. Un rapaz ao que dobramos en idade, pero que queremos como se fose un irmán. Un acordeonista como a copa dun pino, Robert Comesaña. Así que está andando aquí, gaiteiro, chanfoneiro, mestre de gaiteiro, Xosé Oliveira. Grazas tamén a este técnico. Sen él, este grupo non sería o mesmo. Non somos 6, somos 7. Pedro Feijóo, gracias.